O Telecentro de Chantada albergará mañá venres unha xornada informativa sobre instrumentos de apoio empresarial a PMs e autónomos co fin de mellorar a competitividade dos negocios existentes na zona e potenciar o tecido empresarial e novas actividades emprendedoras. A actividade está impulsada pola Asociación de Comerciantes e Empresarios de Chantada e o Servizo de Orientación Laboral da Agrupación de Concellos de Carballedo e Chantada. Esta xornada desenvolverase entre as 10 da mañá e as 2 da tarde e será de carácter gratuito e aberta. O obxectivo da xornada é que os asistentes coñezan de primeira man os diferentes mecanismos de apoio das institucións públicas de cara a posta en marcha de novas iniciativas empresariais ou a consolidación de novos proxectos. Os contidos que se tratarán son a actitude emprendedora e a oportunidade de negocio. Tamén se falará sobre a nova lei de emprendedores e as novas cotizacións á Seguridade Social para quen decide crear un negocio. Por outra banda, os contidos achegaránse aos pasos a seguir para crear unha empresa e axudas e subvencións para que un traballador se estableza como autónomo, os tipos de contratacións, os investimentos e a internacionalización. Outro aspecto que se traballará na xornada é a implantación de normas de calidade e medio ambiente. Emprendedores, desempregados, pequenas empresas e autónomos atoparán moita información útil nesta xornada. Lembren, este venres 29 ás 10 da mañá na aula CEMIT de Chantada.